era visto. Kevin, árbitro. Pois nada, meu. Deportes tampouco di nada. Todo Real Madrid, Real Madrid e Real Madrid. Merda desa. Pois mellor así. Por do seu lado tampouco chegou nada. No, pouco avisei eu, ben, que lle dixen que como me denunciara queimaba ya a casa ca familia outra. Que eso sempre funciona. Pusquiños, eu non é por nada, pero pasácheste de carallo. Como que pasei meu, Lao? Foi ele o tipo que pitou o penalti no desconto, verdad? E pasei meu. Se teño que diante non lle parto a cara outra vez. Pero vamos a ver, Puskas, é que xa ven sendo unha tradición. O que non podes facer é zoscar o árbitro un domingo sí e outro tamén. Pero vamos a ver, parece que o culpable fun eu. Carallo, tipo, se non sabe arbitrar, que non se meta, se nas quere levar, coño. Isto así. A de árbitro de Liga da Costa é unha profesión de altísimo risco. Sí, moito máis que a de percebeiro ou marine, por favor, onde vai parar. Así que, imaginade a miña preocupación e inquietude cando cheguei a casa e vin o panorama que vin. Que? Pois xa ves, veo un da Federación polo Instituto e dixo que necesitaban árbitros. Claro que necesitan árbitros, xa non van necesitar, caen como moscas. Mira que vinciño, sácate deso, anda, sácate deso. Papá, nada de que vinciño, A partir de agora, señor colexiado Kevin, Vale, faime caso, anda, faime caso. A vida de árbitro está chea de perigos. Papá, pero cando lle tiven eu medo os perigos? Que eu ando sempre borracho como unha cuba no quad, dando chipos polas pistas, papá. E para iso non vale un calquera. A culpa xa é miña por preocuparme. Quero ser árbitro? Pois alá, que che vaya ben, guruceta. Oiches, pois din as do súper que ás veces os árbitros só tos insultan e lle din cousas feas. Saberán algo súper de fútbol. Por favor, os insultos son a salsa do fútbol. O caralla cando se fala de fouciños, pedras ou perdigonazos. Que tan exagerado es, Monsiño. Mira, ficha unha vez isto, mira. O fora de xogo, pero... Sí, algo escoitara do tema e tal, eso meteron no hora hai uns anos e tal, pero nada, ti sigue estudiando, fillo, que o importante é o regulamento, que é o que che piden ao final, é o psicotécnico do fútbol. E ti se escoitas no partido que che din algo feo ou te insultan a ti ou a min, ti como si nada, Non escoites, que xa dicía a miña avoa, non hai mellor desprezo que non dar aprezo. Vale. Sí. E se ves unha escopeta, tira to chan de cabezas, Que díxame calado, que como lle dices esas cousas ao neno. Ti tranquiliño, Kevin, que xa verás como non pasa nada. Ai, ti, a cantidad de patadas que me deron, E os vellos dándome co bastón e as vellas chutándome co paraguas, me cago. Para, meu neniño. Tranquilo, meu rei, que xa acabou, xa pasou todo, xa está. Os chícharos hai algo. Se me fixeras caso, Kevin José, que non tiñas empezado. Que non tiña nin empezado, burro. O de ser árbitro é para xente moi rara, xente con apelido raro. O sea, Japón, Sevilla, Soriano, Ladré. Non para rapaces en malicia como a ti, home. Para. Tedes razón en todo. Estive pensando e creo que vou deixar o de ser árbitro. E dame pena, porque este fin de semana ti facíame ilusión pitar o partido de Copa entre o Choupana e o Lameiro. Non, bueno, non te martirices, as cousas pasan e pasan. Como? Que partido dixeche? Eu que ia pitar o partido de Copa entre o Choupana e o Lameiro. Hai 20 anos que o Sporting de Lameiro non lle gaña aos cafres da Choupana. 20, E agora temos o árbitro na casa. Non podía deixar pasar esta oportunidade nin tolo. Estou pensando, Elviriña, que igual nos estamos precipitando un pouco, non? Non, Moncho, non dixo nada. Estamos facendo o que debemos. O neno deixa a carreira arbitral e non se fale máis. Claro. Ui, que me acabo de acordar que deixei unha pota ao lume, pero serei pouco. Será mellor apagala, non? E ti? Por que non estás quieto, home? Para que lle tocas á cociña? Teras as manos nos bolsillos. Experimento, a veces, Kevin, tens que arbitrar ese partido como sexa. Non podes abandonar agora, vale? Xa acabas de dicir que... Dixen misa, dixen merda. Ti esquece todo o que dixen. Esta é unha misión divina, entendes? Divina! Non entendo por que... É igual, tanto ten que entendes ou non. Ti guíate por min. Por fin imos gañar a da Choupana, por fin, non estás contento? Sí que estou contento. Viva! Viva
canto se soubo que o noso Kevin ia arbitrar o partido contra a Choupana, todos os veciños de Lameiro puxeron o seu grande area. Quixeron colaborar. Non se fale máis, Moncho. Estou facendo con Kevin o que se fixo toda a vida cos árbitros antes dun partido importante. Así que dille que pase pola whiskería que o ten todo pago. A vostede tan generoso, don Anselmo. É o meu deber. Facer o que sexa con tal de gañarnos a Choupana. Ven aquí, cando lle fixen eu dano a un árbitro amigo. A ver, que queres tomar? Veña, toma algo. Que queres? Un cubata? Que queres? Non... que unha Fanta. Fanta, ou dúas, as que faga falta. Xa sabes que non hai problema. Cuidado. E invita a casa, O malo foi que os da Choupana reaccionaron rápido, carallo. Moveron ficha. Mirade o que interceptou o Xelino. Un cheque a nome de Kevin José, por o valor de 1000 euros. Queren comprar o árbitros, cabrón. Serán mal nacidos. Pero como que 1000 euros? 1000 euros de verdade? Dos de toda a vida, constantes e sonantes. Pero entonces non entendo cal é o problema. Collemos os 1000 euros e punto. Pero, Villa, por favor, non me ofendas, Estamos falando de salvar o noso fillo da corrupción. Non, non. Estamos falando de fútbol de cuarta categoría. Estamos falando que os da Choupana non gañastes nunca. Estamos falando que este ano ides perder outra vez. E polo menos, se perderes, levar os 1000 euros no pago. Visto así... Kevin, mira, Kevin, vouche dicir unha cousiña. Mira, ti ben sabes que as cousas non sempre son brancas ou negras. Xa, a veces son vermellas, azuis, amarelas... Non, escoita. Eu o que che quero dicir é que... O que che quero dicir é isto. Toma, isto é para ti. Un regalo que che fai o pobo da Choupana. Uah, 1000 euros! Pero por qué? Sí, todos para ti, O único que tens que facer é que o Sporting Lameiro non gañe o próximo domingo. Como? Queres que pita a favor dos da Choupana? Sí, pódese dicir así, pódese dicir de outra maneira, pero... O caso é que ti céntrate nos 1000 euros e xa verás como o instinto te vai guiando. Sabes o que te digo? Isto. Pero... Que te pasa, animal? Nunca, pero nunca vou facer iso. No fondo, estou orgulloso del, porque é honrado. Pero por outro lado, perdemos 1000 euros, carallo. É a dúbida que teño desde sempre con Kevin. Non sei se matalo a bicos ou matalo a paus. Pero vai, o partido da mañá é que decida o destino. Xa veci, a que non pode ser, non vai matar. Pois que, por favor, non lle dea máis voltas, home. Daba pa ser, na máis, foi o destino. O destino foi o destino que expulsou a 4 tipos. E pitou 3 penaltis en contra nosa. Como viña por aquí reventa. Moncho, porque non hai. Que se houbera xustiza no mundo, o que habería que facer con o rapaz é matalo, colgalo da portería e esperar a que os corvos lle arrincaran os ollos. Así. A ver, home, por favor, non vos poñades así. Eu penso... Ti non tens que pensar nada, Moncho. Ti o que tens que facer é entregalo. Onde está, Moncho? Esa, Moncho. Canta claro, ¿dónde estás? Escapei de milagre. E a Kevin teño aí na artesa. Kevin, se ainda respiras, dá un par de toques. Ti aguanta, neniño, aguanta a tomartes que hai Champions e malo será que non se esquezan deste incidente. No, nada, aguanta aí, vale? E coi oxígeno que falta che fai. E non botes peidos que che quedan aí dentro. A moto de Lino. Pois a partir de agora vou ter que andar en moto para agilizar o reparto, colleron a maior xurisdicción. É unha moto destas, tipo Vespino. Vai a merda. Xa, bueno, eso non é o problema. O problema é que xa sabedes que eu sou un
pouco de motos, ou máis de coche deportivo. Sí. O problema, Lino, é que ti non tens carné de conducir e ademais non sabes andar na moto, anda. Bueno, pues dame igual. Sabes que vos digo? Que me da igual, eu vou seguir como sempre. O que queira unha carta que veña por aquí, punto. Para variar, payaso. Carallo que... Cando miren a kilometraxe vanse a dar conta que non vou a ningures coa moto, entendes? E mira, ahora que eu penso... A mellor algún de vos apetecería vos dar unha volta na moto e así de paso vos lle facíades uns poucos kilómetros, non? Ia estar difícil de carallo, convencer a alguén para ir nunha Vespino. Mira, Berlino, tío que tens aí fora non hai ni unha moto nin 8 cuartos. Unha moto é unha máquina para andar en liberdade. O teu chisme non vale nin para... Vale para andar así por riba do alambre ou para que amonte un mono no circo. Para mí non mires que eu non penso andar nela nin de broma. Se me ve a xente nela que vai dicir teño un prestixio que non podo perder, entendes? E vostede, don Anselmo? Das de guasa, Tomasa. Por favor, eu nunha Vespino. A xente vai pensar que son pobre ou un comunista. Eso tamén para os chinos, para que repartan comida e cousas desas. Mucho menos ese programa. Que non, home, que non. Olvídate de min, Eu teño unha dignidade e non podo permitirme perdela así como así. Vale, douche 20 euros. Vou. Moncho. Esclavar o casco. Sí, sí. E vai a abeja malla. En principio pensei que aquilo ia ser terrible, pero non, que tan equivocado estaba. Foi unha experiencia moi bonita, moi boa. Sí, que maravilla, amigos. Non vas moi rápido, non? Agora vas cómodo, ben sentado, como un marqués, como un señor, que non parece unha moto, parece unha chope das de toda a vida. Que me sinto como a Marlon Brando, como a James Dean nun tranvía sobre o tejado de zinc. É maravilla. Velo ao horizonte, xénteste parte da paisaxe, vas pola choupana, dache tempo a facerlle cortes de manga, eles vente perfectamente pero ti a la mecha. O que é vivir en liberdade, así é todo. Mima, que ganas de dar unha volta, Moncho. Sí, pois aguantas porque agora toca a min. Lino deixou unha moto a min. Home, pero non vai ser moito tempo. Ti sabes o tempo que hai que non monta un moto, Monchiño. Bah, a Elvira non creo que lle fixese moito chiste o da Vespino, non? Ela esas cousas non lle van, ela é moi da súa casa. A moto lle quedar toda para papá. Ou eso pensaba eu. Había ben tempo que non me atopaba tan ben. E por riba todos son ventaxes porque non contamina nadiña e colle velocidade. Cor. Adiantei a señora Jesús ali na curva da corredoira. Pero non te emociones que agora quero dar unha volta, Xa xa darei, Monchiña. Creide que esa moto é miña, Como Elvira? que tú, o sea, de Lino? Como se fose miña, verdade, Lino? Bueno, a ver, todo el mundo tranquilidades. Vou vos explicar eu o que imos facer. Vou coller eu a moto e vou dar unha volta. Non porque me apeteza, nin porque teña gañas. É para demostrarvos a cantidade de cartos que teño, o poderoso que son e que podo facer o que me pete. Tranquilicua. Moquis. Eu pensei que don Anselmo ia odiar esa moto tamén. Ele estaba feito a máquinas mellores, de outra cousa. Logo se ia cansar. Pero non, claro que non. Ai, que ben o pasei, Moncho. Gústame ser como o povo, un proletario, xente normal. De cando en vez, claro. Os pobres son tan aburridos. Si, podo que lle levo agora? Non. Moncho, faime caso, isto é liberdade. Poder salpicar os rapaces con lama e auga. Esa liberdade non a deberei dejar. A ver, déxeme coller agora a Vespino a mí. No, unha Vespino. Deixa de mamín. Quero dar unha volta. Estás segura? A tua idade pode ser perigoso. Claro, podes mancar, muller, deixa estar. Pero que decides, desgraciados? Lezasáns, preguicheiros. Idesme decir vos a min o que podo ou non podo facer. Trai para cá, condenados. Os pata. E alá foi a vella tamén, coa moto. Calquera lle dicía que non. A cousa estabas empezando a desmadrar. Que ben o pasei. Esa máquina alcanza velocidades incribles. Cheguei a 30 por hora na reta da choupana. Ai, que emocionante. Sí. Sei que esas velocidades ten efectos irreversibles para o cerebro, pero a mí non me importa. As moteras somos así, vivimos ao límite. O que vostede diga. Esa Vespa foi o mellor que tiven entre as pernas nos últimos anos. E te que viñeches?
Eu... a un recado de don Anselmo. Que queres, desgraciado? Eu só quero a moto. Ai, mamonazo! Kevin, meu pobre, tamén sucumbiu ante os encantos desa Vespina. Definitivamente, a cousa fóisenos das mans, como sempre. Pois a Vespina está moito mellor co cuate para facer animaladas así, trompos e cabaliños e moito máis o medo, o peligro. Moi ben, o que ti queiras, pero agora toca a mí, Non, a min. No, agora vou eu. Che, tranquilos todos, hai que ir por orden. Ademais, acordádevos que a inscripción para conducir a moto son 30 euros. E ainda así non vos garantizo que poidades conducir, entendes? Que hai moita xente esperando. Pero que inscripción, payaso, cobra aos amigos, pero eso non pode ser. Macho, o negocio, entendes? Bueno, vamos a ver. Agora vai. Agora vou eu. Teño unha concentración moteira en Ponferrada. En Ponferrada, que intrépido. Xa, chámame tolo, salvaxe, pero é a chamada da liberdade, entendedes? Veña, xa vos contarei. Que atractivo e interesante está Puskas. Ten un aquel salvaxe, indomable. Mellorando o presente, Levoulle case 4 días chegar a Ponferrada. 4, amigo? Claro, esa velocidade normal. E claro, pasou o que tiña que pasar. En Lameiro somos xente que non ten moito control. Somos moi arroutados. Que sí, doemo cu, non vos vou dicir que non, porque foron moitas horas de riba do Vespino, pero mereceu a pena. A verdade é que tardei bastante en chegar, cando cheguei xa a concentración estaba rematando, entón botei como a media horiña. Era visto. Xa, pois estaba eu ali, coa miña Vespino, no medio de todas aquelas motos de gran cilindrada, e a xente ríase de min, pero a min non me importaba, porque esa moto ten algo especial. Foron os mellores días da miña vida. Vale, moi bonito, que alegría, que perrito piloto, pero agora toca a min dar unha volta outra vez, Que non di? Un momento, pago eu o que faga falta por dar outra volta. Che, pois agora non vai poder ir ninguén. Quitaron a moto. Como? A peor nova en moitos anos, amigos. Desde que morreu medio Lameiro nunha discusión nunha boda. Claro, viron que non andaba nada na moto e sacaron, pues serás inútil. Para que deixame? O que pasa é que quedaron alucinados cando vira que fixera 20.000 kilómetros nunha semana, entendes? Ao principio pensaron que a trucara, pero cando se dan de conta que os kilómetros eran de verdade... Pero por que fixeron esa injusticia? Puscas, porque din que supón un gasto excesivo un kilometraxe. Entendes? Así que, sentindo moito, acabouse o reparto en moto. E, sinceramente, coido que vos hache desde a miña confianza. Pero que pasa? Hai moto ou non hai moto? Así acabou a historia da Vespino de Lino. Estábamos todos tan enganchados coa motoriña, non podíamos estar sen ela. E diredes vos, se tanto che gusta, por que non compras unha, o que non son tan caras, e calas un pouco a boca? Comprar unha Vespino, ti? Dixo nada, nin de broma, toleaches ou que? Para que fun tan feliz con esa moto. E ti tamén, non o negues, é Kevin. Pois dá igual. Ti non te das conta que se temos unha Vespino íanos a pedir todo o mundo. Íamos a ter a todo o Lameiro na porta pedíndonos a moto. Que non, Moncho, que non. E naturalmente, ninguén comprou unha moto. Porque todo o mundo fixo o mesmo razoamento. Así é Lameiro, amigos. Era visto. Marathon Man. En Choupana organizan todos os anos unha carreira popular. Chámanlle Carreira de Campo a Través. Cousa lista, chico. Aló, que vai ser? Campo a Través? Aquilo é todo monte, que carallo. Bueno, o caso é que en Lameiro temos que buscar todos os anos alguén que queira participar. Non é fácil, Puskas? Non é fácil. A chavalada está todo o día no botellón, ben sabes. Amigos de correr non son, a non ser que vai atrás deles a Guardia Civil, e aí van como centellas. Pero o teu Kevin corría bastante, ben? No, é rápido e resistente. O que pasa é que o tipo xa sabes como é, pirolado perdido, desoriéntase, pérdese. No, el toda canta carreira vai pérdese, ata se perde nos 100 metros lisos. Pois eu porque non teño a ninguén a quen deixar no bar, que senón ia eu.
No, eu xa sabes que eu non fago nada que cause esforzo se non cobro. É mala, é a miña moral, así. E don Anselmo e dona Hortensia, meus pobres, van a los vellos, que senón é... Pois é unha pena que non vai a bella, porque é unha fenómeno. Empeza a variadas con todos os cuidados. E parecer aquilo ben urca, pero con máis sangue e crueldade. Morrería, pero... Que pasou? Po bombiño puscas por gose moito morrir, macho. Veño de facer o reparto menos de 10 minutos. E logo, porque me axudou bastante o can que me botou don Anselmo. Por un baile ese que ten que manda carallo con ele, menos mal que me botei polo monte, e se non papa. Lino, baixo as pantalóns agora. O que é? Ti baixo os pantalóns, home, por favor. Se nos faz caso, non haberá feridos. Baixo os pantalóns. Que está pasando, que me estades dando un pouco de medo. Nós o que queríamos era verlle as pernas, perrinos de manac, Pero ao final resultou que tiña pernas de atleta, Había posibilidades con el. Ao final convencémolo para que participase na carreira. Home, eu se hai que participar, participo, pero precisarei alguén que maestre, Home, por favor, que falta de confianza. E logo, buscase máis eu para que estamos, que é o mellor que nós. Te recorda os vellos tempos cando xogaba na Liga da Costa. És un tipo con sorte, Lino. Non poderías estar en millores máis. E ti é Puscas que sabedes de entrenar un corredor? Sabemos, muller. Nós sabemos o que facemos, Mira, temos un método infalible que consiste en machacar, en esmagar o corpo do atleta, en facerlle pasar todo tipo de penurias. E iso vai funcionar? Carallo, se funciona. É un método científico 100%. Entendes? Así, o día da carreira, liberado de todo ese sufrimento, o atleta pode render ao máximo. Vai correr como un tolo. Non lle deixou moito xeito, non? É sempre igual, amigos. As persoas adiantadas ao seu tempo, ao principio non reciben todo o apoio que merecen. Que va? Veña, Lino, veña, va, estira, va, solta. Veño morto, Moncho. Veña morto. Teño os pés escarallados. A ver. 10 kilómetros correndo por un monte adiante descalzo, Moncho. Por riba de toda a silveira cantorte. Había, entendes? Bueno, sempre chorando, mira os atletas negriños, mira, sempre correndo descalzos. Por algo farán. Se cadra porque non tiñan cartos para comprar as zapatillas, entendes? Mira aí a ver se teño un apunto. Que tan ignorante Liño, que tan ignorante es. Anda, guíate polos que sabemos de cultura atlética, anda. Bueno, agora que fago unhas abdominais aí, Abdominais? Bueno, carallo, eso está superado. Tiña que seguir co noso método. Xa levo 5 licores cafés e 2 litros de café. Vos estades seguros que isto me vai facer ben? Lino, a cafeína é o mellor que hai. Entendes? Non te digo unha cousa, mira, sen doping non vas a chegar a ser nada no mundo do deporte, entendes? Mira Panstrom, Pensas que ia gañar os trucs que gañou a base de bocadillos? Por favor, él nada máis que bebe licor, café, viña por ele aí a ulla. Correcto. E come ben churrasco, hai que alimentarse, a alimentación é básica. Pero Puscas xa levo 5 tiras, non podo máis. Ademais, son proteínas, Lino, o mellor po atleta. Ti non sabes a de callos que teño papado antes dos partidos. O día que fui probar polo Barcelona, 4 platos lle mandei. E 10 cafés, para que me dá tranquilidade e seguridade na vida. Grazas a papá, fixaste por min. Iso que hai xente que di que non fixen ben, porque botei todo o partido tirado no medio do campo berrando como un tolo, que senón dixeron que me tiñan fichado, Por favor, tonterías, home. Eso era porque era a época de Van Gaal, que era así medio repugnante. Se fora como Guardiola, estaba xogando a Champions. Que mala época. Poderíame dar un pouco de agua, por favor? Sí, como auga? Auga nin tolo, non proba agua. Non di tanto, a agua enchoupe o estómago, os carallos os camiños, o que non che fará por dentro. Por favor, bebe licor de café, que é o bo, con atleta. Que pasa, túzaros? Que andades arteñando? Non, Anselmo, estes dous están adestrando dun xeito tolo perdido. Licor café, comer churrasco, correr descalzo polo monte, non poder beber agua. Na. Xa che diñei eu o que hai que facer. É claro, como don Anselmo é un home de mundo, revisou os nosos métodos. Pero para ben, para ben. Lino, veña, máis forte. Isto está pedindo unha transfusión de sangue do porco que matamos nós outros. Non podo respirar, Anselmo, falta oxígeno. Pois diso se trata. Así despois, cando teñas oxígeno, vas semellar un foguete, unha locomotora. Veña, Lino, veña. Pero non pares, home, dalle. Vamos, sufrimento, Lino, sufrimento. Veña, que non vamos facer nós todos. Veña. E seguimos co noso plan de adestramento. O
Moncho, non podo máis. Corri 20 kilómetros descalzo polo monte, entendes? Para cun puro. Non podo, Lino, non podo, fago polo teu ben. E agora, mangarlle 4 tiriñas de churrasco é unha boa pata de cais. E despois o baño relax. Ai, non, iso sí que non é, por favor. Como que non, home? Pero eu desde logo non entendo. A todos os atletas lles encanta o baño relax menos a ti. Veña. Nós facémolo con auga conxelada, así con moito xeo. E despois con auga case fervendo. Despois pasamos unhas fregas con toxos e ortigas para activar a circulación. Non sei de que se enqueixa. O caso é que por fin chegou o gran día. O día da carreira. Home, Lino, come, cárgalle ben o licor café tamén. Veña, cárgalle. Apartad un pouco, non atosiguedes e deixades paz, porque senón non lle chega o fume aos pulmóns. Pero estades seguros de que isto lle vai a sentar ben? Home, non sei así tanto licor café e mira todo ese fume. Mira que acaba de quentar 10 kilómetros, eu non sei se lle vai sentar ben isto. Non ser burro, Kevin, non ves que así xa sae quente. Xa é como un efecto de liberación, Claro. que se chama efecto doping. Que Xa. Pois eu vexolle moi mala cara, Cala a boca, pañada, que saberás ti desto, Ele está mellor que nunca, verdade, Lino? Que dixo? No, é a emoción que fala por ele, don Anselmo, pero... Veña, hai que ir indo pa saída, veña, arranque, Vale? Un momento, Lino, non vai, falta unha cousa. O que? O dorsal. Non, métalle aí o... Oxígeno, chucha aí. Chucha. Arrancamos. Caeu redondo, amigos. Caeu redondo. Quen contaba? E mira que levaba unha preparación bárbara, Eu non entendo. Lino, siga a luz! Ti siga a luz! O importante é que siga a luz! Que branco, E agora que facemos? Pois que vai a Kevin. Vai, Kevin, ao que Kevin non se orienta, pérdese na casa. Pois a alguén temos que mandar. No, xa sei, tes razón. Kevin, vas ir ti, vale? Ti pegas a un negriño que hai ali, que esos son os máis rápidos, e síguelo a todas partes, vale? Xa verás como non te perdes. Vale. E con este que facemos? Parece que non respira, mire. Xa non hai espírito olímpico. A Lino doulle un pistonazo, amigo. Sei que tiña as arterias totalmente obstruídas e o corazón esnaquizado polo esforzo. Alá vai a carreira da atleta de Lino, amigos. Alá vai. Dixáronnos que non ia poder volver correr na vida. Ai, así é todo. O deporte de élite é criminal, Criminal! E Kevin? Ao facer fixo que eu lle dixen, Si, seguiu ao negriño e ala. Xa, pero sei que arrancou detrás do que non era. Cando detrás dun oso que anda vendendo nas feiras, non? Está lá, onde o tes agora? Chamou que estaba en Carballo e agora marchaba un pouco en saco. A feira a Carballo, manda cara. Leva 5 días fora da casa o tipo. Mirade para aquí. Mandou esta foto. Di que está ben, que anda detrás do negriño, como eu lle dixen. Que por lameiro o que faga falta, o que nós lle digamos. Sí, que parece unha carreira un pouco rara, pero nada. O que nós digamos. Que tipo, Era visto.